Bueno, bon día a todos. Naturalmente, as primeiras verbas son para agradecer precisamente a posibilidade de xuntarnos aquí moitos arqueólogos e presentar unha serie de cuestións. En sí non vou falar do título que se adjudica aquí, sino que o que tiña pensado de falar cos organizadores eran as excavacións arqueolóxicas non son no século XX, non concretamente o Castro Grande, sino no século XX, porque penso que o máis era máis apropiado para facer un pouco unha historia do mesmo. Ben, o Castro de Neixón coñécese xa de os anos 20, podemos dicir, non? É un asentamento que a primeira nova que temos del é a que proporciona o Obermayer. O Obermayer, no ano 92, fixo un viaxe de estudio, podemos dicir, por Galicia. Froito dese é o que publicou no Boletín de Exposición de Monumentos de Ourense, Impresiones de un viaje prehistórico por Galicia. E el, o Obermayer, concretamente, fala de que Manuel Otero encatopou no Neixón un concheiro con ostras, con hachas pulimentadas, restos de cobre, molinos, etc. Motivado por isto, o seguinte intervinte foi un pintor, Roberto González de Blanco, precisamente, que foi que empezou as primeiras descubertas aí. E enseguida sumouse don Fermín Buzabrei, que despois, xunto con Cuevillas, sería o que publicaría no Boletín da Academia Galega os resultados das intervencións deles. González Blanco practicou a primeira diapositiva, pode ser? Ui, con esta luz non se ve nada. É unha fotografía aérea feita nos anos 70 dos Castro de Neixón. Non sei se se verá algo desde por aí. Non. Se apaga esta luz. Víctor, podemos apagar aquí algo? Podes agitar este monitor? Bueno, González de Blanco interveio no seu tempo na parte norte do parapeto Castro Pequeno, e ali atopou unha serie de materiais de grande interese, materiais de bronce, fundamentalmente, muiños tamén, algún fragmento cerámico, e despois foi a intervención xa, pasa a seguinte, porque xa non se ve moito. Pois seguimos igual. Sí. Bueno, sigo. O que levou a Cuevillas e Buzabrei nas súas consideracións é pensar que estábamos diante dun establecemento, dun asentamento que pode corresponder aos finais da Edade do Bronce e, polo tanto, aos inicios da cultura castrexa. Teríamos un dos castros máis antigos en este sentido, non? Ben, despois non se volveu a traballar hasta os anos 70, en que froito unha serie de circunstancias afortunadas por parte da xa mentada sección de arqueoloxía do Instituto Paz Sarmiento, dirixida daquela por don Fermín Buzabrei, e por outra actividade que se iniciou na Universidade de Santiago por a chegada do profesor Baril, foi toda esa confluencia, esos intereses, es cando se empezou de novo a traballar científicamente e con novas metodoloxías na arqueoloxía galega. Por parte da universidade, planteouse que xacementos terían interese para traballar. E escollimos concretamente dous, un as Torres do Oeste, porque era un dos asentamentos nos que se falaba sempre que se podía ter relación con aquel texto de Mela e ser un monumento a Augusto, un monumento levantado en honor de Augusto, e outro precisamente o Neixón, por os precedentes que nos deixaban Cuevillas e Buzabrei e o interese que tiña para ver os inicios da cultura castrexa en Galicia.
E durante unha serie de anos, nos anos 70, e as últimas campañas foron nos anos 85, ali traballamos un equipo moi numeroso, aquí se citan algunos, teño aquí diante, por exemplo, os participantes nas primeiras campañas, Alberto Valil, que era o director, Paulo Macuña, Felipe Arias, Camaño Gesto, e nas seguintes Calo, interviño tamén o profesor Ferreira Almeida na Universidade do Porto, a profesora Teresa Soeiro. É dicir, que foi, en certo modo, esas campañas un campo de traballo para formar arqueólogos por unha parte e para, por outra, ver precisamente como eran esos inicios do Castreso. Ben, a ver, pasa outra vez se pode ver algo. Bueno, é unha vista do Castro Pequeno, seguinte. Ben, ese o Castro Pequeno, aquí o que nos planteamos nosotros eran, por un lado, no Castro Pequeno excavar as construccións que pudiera haber pegadas á muralla. E, por outro lado, facer un corte na propia muralla, porque un dos problemas que nos planteábamos era precisamente ver como era a estrutura das mismas, posto que construccións, por exemplo, coñecíase relativamente ben, pero como era a estrutura dos parapetos, como era o sistema de accesos, era algo que non había grandes precedentes. Isto que fixemos aquí é o que fixo despois Ana Romero en Baroña tamén, tratando un corte na muralla para ver como era esa estrutura. Siguiente. Non, que non se ve nada. Bueno, estas son algunas dos obxectos de bronce que localizaron González del Blanco, Cuevillas e Boza Brei, que hoxe en día están en unha colección particular, o cual o único testimonio que queda son estas fotografías, estas seguintes. Con mal se poden ver, son obxectos todos de bronce que encaixan moi ben nestes tempos iniciais do Castreso e do bronce final. Seguinte, creo que hai outra. Nada, sí. Este é un dibuixo, un deseño dun brazalete atopado por as excavacións de Boza Brei, precisamente, que este creo que sí, que este conservase no Museo Ourense, se non me equivoco. Seguinte. Ben, entonces aí, este é o Castro Pequeno, como vemos, ten unha grande muralla xusto cara a terra. Seguinte. E isto que vemos aquí é un corte que fixemos nesa muralla, para ver precisamente como estaba constituída. E o que observamos en esa imaxe é unha serie de estratos sucesivos, é todo unha muralla terrera, todo terra, únicamente en algún punto hai unhas fías de pedra, se caso, para darle consistencia, e máis ou menos é un esquema semellante ao que Ana Romero encontrou en Baroña, e nos pode dar, en Borneiro, e nos pode dar o modelo máis antigo de muralla de terra. Isto serían as primitivas murallas, porque se encaixa perfectamente ca cronoloxía que temos no Castro Pequeno. Seguinte. Ben, a moitos pode sorprenderlles esta imaxe de como se excavaba nos anos 70, pero que hai que ter en conta sempre cando se fai un traballo de circunstancias do momento e na época en que se viviu. En esa altura, aquí o propio era practicar o sistema de cuadrículas, un pouco que seguindo que Sir Mortimer Wheeler iniciara nas excavacións, deixando testigos que despois se retirábanse para trazar a planimetría total, non? Hoxe en día as tendencias sabemos que va por outro lado, e, lógicamente, a excavación en área é preferible, pero naquele momento era, para os tempos dos 70, o método utilizado máis normal, non? Seguinte. Ben, un pouco o resultado desas campañas é esta planta, donde
observamos as construcións, os restos de muros, hai lareiras interiores, lareiras exteriores tamén, en toda esta área do Castro Pequeno. Seguinte. Ben, aí teñen outro detalle. Ben, seguinte. Aí pode ver estruturas dos muros da lareira interior, ben na esquerda, e como están feitos os muros. É dicir, son con dúas fiadas que no centro están renchidas con outro material, non? Eso é o modelo característico que atopamos. Vete que hai outras. Sí. Pode ver perfectamente como era a construcción nese sentido. Ben, aí en esa planta podemos ver perfectamente o que é o Castro Grande, que está a parte da dereita, e a punta do Neixón aí. Ben, que podemos dicir do Neixón? Pois, do Neixón Pequeno, que é un centro comercial importante. É dicir, a zona do Neixón está moi próxima a zona de Lousame, onde hai minas, e aí Neixón foi un centro metalúrxico de gran categoría, posto que apareceron os numerosísimos crisóis, apareceron machados de bronce, apareceron elementos metálicos de gran importancia, e debeu ser, en época prerromana, un centro importante de comercio co sur peninsular, ao que enviérase os produtos metalúrxicos e recibiríanse outra serie de obxectos. Seguinte. Bueno, despois falaré disso. Obxectos de comercio púnico, por exemplo, como veremos despois. Agora que saiu a cerámica, en relación ca cerámica, hai que decir que a cerámica, moi ben estudiada pola profesora Rei Castiñeira, é unha cerámica bastante abundante, do que en esta e nas seguintes imaxes podemos ver a tipoloxía das mismas, que encaixa perfectamente nese círculo das rías baixas. Son as decoracións que existen, normalmente son incisas, lineales, as formas son moi características. Seguinte. Ben, a outra. Isto é unha mostra precisamente desas relacións comerciais co sur peninsular. Este é un fragmento de un aríbolos, é dicir, un ungüentario de vidro, que é moi propio do mundo púnico e que podemos datar a mediados do milenio, aunque algúns queren leválo máis hasta o século IV. Pero realmente é un indicio da existencia de un comercio co sur da península en no Castro do Neixón Pequeno. Apareceu isto, pero é sintomático. E, además, nos está dando unha cronoloxía para unha etapa determinada dentro dele. Ben, por tanto, centro comercial, centro metalúrxico e relacións co sur da península nestes mediados do milenio. Eso é indiscutible. Por outro lado, esta xente vivía tamén do mar. É dicir, nos concheiros do Neixón teñen aparecido lapas, mesilón, ostras do tamaño que hoxe non existe, son os veciños do lugar. É dicir, o marisqueo é unha actividade fundamental na alimentación. Tenos aparecido tamén algún resto óseo de porco, total era outro elemento que estaría dentro desa dieta alimentaria. Ben, este, por tanto, é o pequeno, un castro prerromano con unha cronoloxía bastante clara, centro comercial co sur peninsular. Vamos ao grande. No grande excavamos pouco, relativamente, fundamentalmente na parte que dá a oeste, e aí aparecer unha grandísima cantidade de ánfora romana, ánforas que foron estudiadas por Juan Naveiro
das que todas son ánforas binarias e que revelan a existencia dun comercio co sur peninsular xa en época romana. É dicir, o papel que en época romana desenvolveu Castro Pequeno de centro comercial, en época romana vou a desempeñar, por lo menos nas zonas que nós traballamos, o Castro Grande. Son ánforas todas procedentes da Bética, o cual nos indican que sigue existindo a mesma relación comercial. Cambiaron os tempos, pero hai que ter en conta que a situación estratégica, indudablemente, do Castro do Neixón fixo que fose unha vía de entrada e unha vía de saída para o comercio nesos tempos. Bueno, tamén eu recordo o que decía Calo, tampouco temos moitas fusellolas no Castro do Neixón, non? Pero realmente porque a vida económica era totalmente diferente. É dicir, tanto un como outro, eso non era o prioritario. É dicir, no caso do prerromano, realmente era un centro comercial metalúrgico e no Castro romano era un centro receptor de todo o viño que viña da Bética para aquí e que probablemente, dada a gran cantidad de ánfora que apareceu, fose tamén un centro distribuidor, realmente. É dicir, non era para consumo interno dos habitantes do Castro Grande, sino que tiña que ser algo moito máis. En principio, nas campañas que nos fixemos no Castro Pequeno, indudablemente, os resultados avanzados no seu día por Cuevillas e Bozabrei, pois máis ou menos veñan a confirmar. Avanzase algo máis no sentido desas relacións públicas comerciales que están clarísimamente indicadas aquí. No Castro Grande se conocíase poucas cousas, pero en esencia nós non, no que escavamos, non localizamos ningún nos niveles prerromanos, pero o Castro Grande ten unha extensión bastante considerable e entonces refirmo solamente a parte donde nos encontramos precisamente esos materiales. Seguinte, e xa remato con este solpor no Castro de Neixón, un pouco como a añoranza daqueles anos do século pasado, no que tanta xente e tanto nós empezamos a traballar pola arqueoloxía e a dar os nosos primeiros pasos. Moitas gracias.